Este non caídes. ¡Ey! Espera que estaba ahora aí no punto, va. Ahí. Guaso. Ole. ¡Cajino! ¡Me cajino! Kung Fu de Poi. Cuidadiño. ¡Osu! Vamos, chicos e chicas, Aí vamos a viron darle. a Toñito de Poi que non sabemos se pode subir Sí. aí ou non. Directamente dende Oriente chega ao plató o Dragon Boat, que é unha modalidade de piragüismo que naceu na China hai máis de 2500 anos. Todos ao ritmo, todos ao ritmo. Con ansia. Vamos, co mar en calma nunca fixo bo mariñeiro. Maravilla, Dalle ben, Toñito, Falta para chegar a Sálvora, 14 millas, dalle duro. Me chemeso con ansia, hermano. Potencia. Maravilloso. Qué pasada, non Recuérdame de Begur. Non sei que tal o fai Toñito, Con esa Cristina. sonrisa. Bastante Con esa ben. sonrisa estamos de Begur. Queres facer unha pregunta? Paro de tocar. No, puedes parar, Si fose puedes media hora. Puedes parar así presentamos. Ese é Pablo. Muy Así bien, presentamos bien, chicos. Fuerte aplauso para vos. Bien. Aplauso para esta xente que chega da Escola de Piragüismo, cidade de Pontevedra. Falábamos do Dragon Boat, unha modalidade de hai máis de 2500 anos da China, pero que chega a Galicia, da vosa man, hai 7 anos, non? Sí, máis ou menos. A ver, para que a xente Un entenda na Dragon casa. Boat está ben dito, é un bote Claro, Dragon Boat. con forma de dragón. Coa cabeza do dragón. e ten un dragón, non? Claro. E de onde ven isto? Pois isto ven da China. Contan as lendas que Ku Yuan, un rei chino, Cuyuán. Cuyuán. sí, chamou Hai que vai todo polo libro. tivera problemas, entón decidiu afogar, atouse unha corda na cintura e cunha pedra foi ao fondo. E claro, a Vaya xente... xiro dramático da historia. Sí. A xente para encontralo, o que decidiu foi salir nestes botes e tocaban o tambor, deso ben, para espantar os peixes e poder encontralo. É bonita, ben bonita, A historia. Non digo. É fermosísimo. O bote, a Sí, embarcación, Ben, e unha modalidade que agora sí que hai competicións con esta modalidade, chega a Galicia e un campeonato galego, non? Este sábado, pola mañá no Grove. No Grove, non? Pero que hai diferentes equipos en toda Galicia. Sí, é de toda Galicia. É dicir, veñen xente de Lugo, de todos lados. Que maravilla. Pontevedra. Claro, eles tivenos que facer con un Dragon Boat, non era, supoño que doado, esa misión hai 7 anos. Non sei onde atopastes estas cabezas de dragón. Nos chinos. Pois Juan, ti sabes algo? Xa veñen co barco. Veñen a cabeza, Se ven veñen todo. a cola, veñen as palas... vale. máis O veñen- tambor no? Tamén. Tamén? Tamén. Claro, o tambor é un daiko, é modalidade É un daiko, non? É un Ese daiko, gigante. sí, sí, fíjate por mí, fíjate por É mí. un daiko. Se lle podo chamar Vamos tambor creer a que é un isto, daiko. vámonos, Es un tambor, é un tambor. Este é un tambor ceremonial. Solo tocaban os monxes. É un tambor ceremonial, de ceremonia mismo, sí. En serio, en serio. Xa que marca o ritmo da palada. Sí, No vale. como estaba facendo o Como Toñito, está non? facendo Vai- él. Sí, é Un como- pouco máis despacio, non? Vai aí un No, patrón. bueno, pero eu estaba competindo. Ah, eso sí. O que va- Ti xa estabas no jorobe. Non estaba de paseo. O que vai aquí diante chamase patrón ou patrona ou non? No, ese é o tambor. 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 O patrón é o que leva o timón na popa. Leva na E o popa. Ah, o que timón, leva a maniobra, claro. Este é o motor, verdad? Vale, entón sabes como se chama? O tambor, o que marca o ritmo do barco. Vale. Motor, tambor, E motor. canta xente, canta mariñería vai aí? Pois hai dous tipos de Dragon Boat, o de 12 e o de 22. Este é o de 12. Este é o de 12. Van 1, 2, 3, 4, 5, 6, paleando 7, 8, 9, 10. 10. o tambor non? e malo Cada- patrón 12. E isto chamase remar ou bogar, que nunca me queda claro. Palear. Palear. Palear, Palear. son palas. E de feito, Non lle dixo remar, pois unha entrenadora mata. No, por eso No, preguntaba. pero está ben a pregunta, Ten que porque ser remo... palear, No, pero espera. palear. Atende, que bogar- eu contestareu. bogar é ao Atende, revés. Que Bogar é darlle cas Bogar é este é bojar, cando se colle así e se colle este é bojar. Este é bojar, sabes? Que se colle así e fan así. Vale, Remar- e remar cando vas E cun remar é solo. co remo, cun semo, claro. Pero fíxate, e siar é darlle pa diante, darlle ao revés. Bojar ao Sabes? revés. Claro, porque ti bojas para dar forza tes a proa atrás, na espalda. Pero entón, cando queres siar, cando queres darlle proa marcha aquí. atrás, digamos, faz así. O sea que isto é palear. Palear. Entonces hai 12 palistas, 10 palistas, 10 palistas, un patrón tambor e tambor. 12. e malo Vale, timón. Vale, vale. E poden ser 20 palistas, un tambor e o timón si o de E como 22. sabe o patrón que ritmo hai que marcar? Hai que entrenalo. Claro.
Hay que A entrenalo. cadencia de cada Temos uno. unha serie de paladas para cada ritmo. Xa, pero que decir, tú vas dapi e dices, como sabes si van poder darlle máis ou menos? Ah, porque eso hai que entrenalo. Hai que estar, man. hai unha serie de niveles, nivel 1, nivel 1 plus, 2, 3, Vale. a tope, depende a competición, 100, Pero igual atendes por tempo, igual. Despois- Cantos por minuto, cantas paladas por minuto. Despois lles preguntamos e vemos tamén cal é esa técnica de a tope, falando de técnica de padexar, é moi boa para diferentes afeccións. Hai moita xente que está diagnosticada, por exemplo, de cancro de mama, e hai unha disciplina, unha categoría que está precisamente pensada para elas. Despois falaremos destes beneficios e padexaremos neste Dragon Boat.